Por segunda vez na tempada, o Pontevedra de Castro Santos encadea 2 vitorias seguidas. Custoulle ferro e fariña diante dun Celta B que chegaba en estado de graza, pero no derbi fallou na definición, sobre todo nun primeiro tempo no que se topou con Orlando Quintana, coa falta de acerto no remate, como este de Ikechi, ou con boas xogadas dende a banda que non atoparon rematador. Ir detrás de la pelota durante casi los 90 minutos pues es algo complicado, pero que nos ha funcionado bien porque el equipo se ha sentido seguro defensivamente. O Pontevedra aproveitou unha das poucas oportunidades das que dispuxo no primeiro tempo, unha falta que cabeceou a rede Castells, unha das incorporacións no mercado invernal, que rematou impecablemente un envío de Santi Amaro. La jugada de balón parado era importantísimo porque tenemos gente grande con envergadura y igual que en los últimos partidos nos hemos aprovechado, pues sabíamos que aquí nos iba a dar o quitar los puntos. O cadro visitante empregouse con moita forza para defender esa vantaxe, impedindo as achegas celestes e mesmo dando algún aviso ao contragolpe. Na segunda metade o Celta B dominou, pero apenas pisou con perigo a área de Orlando Quintana. O mellor, un remate de cabeza de Carlos David no tempo engadido. Gañou o derbi o Pontevedra, que respira e soña cun terceiro triunfo consecutivo a vindeira fin de semana diante do Extremadura.